Chámame Mónica Brei, son produtora de mazá para sidra con produción ecolóxica aquí na Estrada. Levo dende o 2017, incorporeime no 2017, bueno, eu viña de un sector totalmente diferente, viña do sector da construción, bueno, obra pública e demais, as cousas non foron todo ben que deberían ir, entonces houbo que plantearse outra opción. A miña sogra tiña un par de fincas pequenas que levaba producindo xa algún tempo e xurdeu a ocasión de alugar algunha leira máis xa plantada. Entón foi o que fixemos, rehabilitamos esta finca e un par delas máis que estaban abandonadas polos seus donos e comezamos con esas en varias fincas en régimen de aluguer. Empezamos con máis ou menos 5 hectáreas e agora mesmo xa temos plantadas en total unhas 10. De momento aínda non producen porque son pequenas, pero é o total que temos agora mesmo. A produción é para sidra, é mazá de sidra ou para transformación, é mazá en ecolóxico, pero toda se usa para a industria, son variedades, o que chamaban variedades asturianas, casi todas, e son variedades que se emplean para a industria. A produción é toda ecolóxica, a ver, o que decía, as fincas que tiña a miña sogra xa estaban bueno, aquí vendíase a unha cooperativa, e xa foi un pouco pois xa a decisión desde o seu principio de facer produción ecolóxica, pero bueno, sí que é verdad que o manexo das fincas é máis fácil, aínda que, bueno, eso, moita xente o que fai é plantar e olvidarse un pouco das árbores, non é así, evidentemente, se queres profesionalizar necesitas un pouco de manexo, pero bueno, é sencillo e a min parece unha boa opción seguir coa produción ecolóxica, dalle un engadido ao produto, evidentemente, e tamén é un manexo que nos gusta facer agora mesmo. Aquí na Estrada hai unha produción importante de mazá de sidra, hai moitos produtores, creo que é un dos concellos de España que máis produción de mazá de sidra ten, tanto en hectáreas como en kilos, e case toda a produción que se fai aquí na Estrada é produción ecolóxica. Sí que é verdade que case todos os produtores recollen a man bueno, eu cando me incorporei a opción foi mecanizar. De feito, incorporeime con unha axuda de incorporación por menor de 40 anos, mercamos a máquina e xa, bueno, salvo o primeiro ano que aínda non nos chegara a resolución, salvo ese primeiro ano, o resto sempre recollemos mecanizado, tanto para recoller a mazá como para sacudila e para todo eso. A mazá é un árbol que lle chaman beceiro, ten becería, que un ano produce moito e o ano seguinte non. Entonces nos pasamos de producir sobre uns 115.000 kilos máis ou menos a non chegamos a 50.000, un ano con outro. Eso sí que é verdade que, bueno, que é un pouco asignatura pendiente porque temos que conseguir, pois eso, con un manexo ecolóxico, conseguir que esa becería sea menos, pero bueno, ata agora é un pouco asignatura pendiente, sí que temos esa variación bastante elevada, porque bueno, con produtos químicos sí se podería facer, mas aparte as plantacións estas son casi todas plantacións de fai anos, entonces están plantadas, daquela os técnicos incidían en que había que plantar diferentes variedades polo tema da polinización. Entonces, claro, nunha mesma finca podes o mellor ter 4 ou 5 variedades diferentes, claro, con 4 ou 5 maduracións diferentes, que é totalmente, home, non inviable, pero é moi complicado facer un aclareo químico que se chama. Entonces non facemos aclareo como tal, simplemente pois, a través de podas e de manexos menos invasivos, entonces por eso non o temos aínda controlado de todo eso, estamos aí en proceso, como se di. Ata agora confiamos máis en temas de arqueos, de podas, de cousas así que vayan formando árbol e vendose con eso vamos contrarrestando un pouco da becería.
Eu creo que hoxe en día, xa non como produtora, senón como nai, por exemplo, xa na miña familia, pois considero que, claro, é mellor darte aos rapaces e a familia en general produtos que sean máis naturais e con menos químicos. Entonces, bueno, se con eso podemos aportar un pouquiño máis, pois eu creo que, dende logo, de onde vai salir é das persoas que se responsabilicen do que come a súa familia. Entonces, entendo que canto máis natural sea, mellor nos irá a todos. Nada que ver, eu sempre estuve en oficina, o campo, na miña casa había galiñas e porcos e pouco máis, sempre tivemos unha empresa familiar e nada, salvo eso, de que son do rural e toda a vida viví no rural, pero non como produtora, nunca vivín do campo, vamos. Foi un pouco, pois, bueno, pola oportunidade. Foi ver esa oportunidade e decir, bueno, pois vamos a apostar por aí e a ver, levamos xa uns cuantos anos e de momento, bueno, non nos vai mal, como se suele dicir. O cambio foi, a ver, aínda que eso, seguía sendo autónoma, porque, bueno, toda a vida fun autónomo, pero, claro, non é o mismo, aquí hai moitas cousas que podes pospoñer, pois hoxe non podo vir a podar, bueno, pois xa podarei mañán ou pasado, e se chove, pois non veño, ou se teño un extraescolar de un rapaz, pois vou no levar, que non teño inconveniente, entonces sí que tes moitas máis vantaxes, evidentemente. Eres máis dono do teu tempo, podes flexibilizar de outra maneira. Salvo, claro, agora en campaña que hai sábados e domingos que hai que traballar, pois mala suerte, hai que traballar, pero bueno, non é o habitual. Sí que é verdad que a campaña suele durar sobre mes e medio, 2 meses, dependendo do ano e dependendo de, bueno, de moitos factores, do tempo, etcétera, de moitas cousas, pero salvo eso, tempo de campaña que ten que ser sí ou sí, porque tens que apañar a mazá cando está madura, salvo ese tempo podes dispoñer moito das túas cousas, da túa decisión, vamos, de vir ou non. Estábamos, eso, plantexándonos o mellor un pequeno obrador artesano, sobre todo o que máis me gusta pois, son o tema de zumos ou de doces de mazá ou algo así. Estuvemos experimentando con unha especie como de fibra sacada da mazá, tamén estamos aí valorando varias opcións, e que nos gustaría ir un pasiño máis alá. Non, evidentemente non deixar de vender, porque, bueno, coa produción de 10 hectáreas xa dá para moito, pero sí o mellor ter un pequeniño obrador para ir facendo. E tamén valoramos en algunha ocasión facer visitas ás fincas, visitar a finca, pois o mellor eu tamén en algunha ocasión, pois en algún curso ou algunha formación que fixemos, valorar pois o mellor facer obradoiros relacionados co campo, asociarse a outros produtores, facer pois unha corona de flores para adornar unha mesa, ou cousas así relacionadas co campo, ou con ver a naturaleza en general, as follas, porque os árboles, claro, non só son as mazáns, tamén durante a floración, que tamén hai unha ruta da maceira en flor aquí na estrada, que tamén se fai. Si que veñen xente a vela, non deixa de ser o que lle chaman o jerte gallego, pois ven sendo máis ou menos similar. Os árboles cando teñen flores están moi bonitos e é unha visita chula. É verdad que é algo que non pensaba, a ver, é traballo diferente, evidentemente, porque, claro, é un traballo máis físico, pero bueno, non o cambiaría, non. É verdade eso, o que falamos sempre, que en campaña pois, é un pouco máis difícil, porque cando máis traballo tes un día e outro, pois ao final acaba doendo a rodilla e o cadril e todo eso de agacharse, pero bueno, non é solamente ese momento puntual. Despois, durante o resto do ano, levase ben, e máis aparte eso, disfrutas de pasear pola finca e de escoitar os paxariños e esas cousas.